Ola, boas tardes a todos, moitas grazas por vir a este espazo dentro do cine no que nos tentamos un pouco achegar a literatura, o cine que non sexa solo Cans un lugar de culta, sino un lugar de arte en xeral. De feito, temos aquí a todos os que están no concurso de pintura amparándonos neles tamén, que teñen que facer un debuxo, unha pintura ata as 8:30 da tarde, na que ten que estar o Canelo de Cans, facer unha, pois, como unha inspiración cinematográfica. Aí están, moitos xa descubrín eu cales eran o que estaban a pintar, outros non, de ninguna maneira. Imos facer aquí un carrusel no que imos presentar, pois, 5 libros relacionados co cine, relacionados, lóxicamente, co noso festival. Imos empezar a presentar El cine despois de Auschwitz, que é o libro que escribiu Jaime Pena, un libro, a verdade, interesantísimo. Bueno, todos os que presentamos son moi interesantes. Jaime é escritor, é crítico teatral, crítico de cine, e de todo, de cine. É o programador tamén do CEGAI, do que todos coñecemos, os amantes do cine. E eu, o libro, o primeiro que me pregunto é o que decía o soldado Samuel Fuller de: por sorte eu tiña que filmar o que outros estaban obrigados a ver. Eu quero saber si esta frase é un pouco o teu punto de partida, ou temos, o sea, digamos, porque el filmou esas primeiros, temos as primeiras imaxes de acarretando dos campos de concentración, os cadáveres para enterralos, e quería saber se é un pouco, digamos, tamén o punto de partida del cine despois de Auschwitz, ou temos máis puntos de partida. Quero que nos conteste un pouco. Non, vamos, o punto de partida é xusto casi o contrario. Na portada está a palabra Auschwitz, está unha foto da película Elephant de Gus Van Sant, que é unha película de 2003. Eu empecé a investigar todo a tendencia do cine contemporáneo, do cambio de milenio, de finais dos anos 90, da primeira década do 2000, todo un cine que representaba un xeito de ausencia e que estaba falando normalmente de personaxes así moi solitarios, con sempre planos moi longos, con escenarios desérticos, un cine non necesariamente narrativo, e con unha serie de imaxes que atraíamos tanto en ficcións como en documentais. A cámara movéndose por uns escenarios, como decía antes, vacíos, e que para mí tiñan como unha especie de orixe, que me parecía que era como a película que ponía de moda toda esta forma de representación, que era unha película do ano 85 en Shoah. Eu quería falar deste tipo de cine, non cine contemporáneo. O que pasa é que empezas a investigar o tema de Shoah, Shoah te leva a 1945. E aí atopas moitísimas cousas. De repente ves unha serie de experiencias, unha serie de películas, ves a película de Fuller, que filmou unha película totalmente amateur, que filmou unha cámara que enviara a súa nai, ves todos os problemas que houve con unha serie de películas filmadas no momento da liberación dos campos de concentración e de exterminio, é dicir, un momento no cal pois se filma as pegadas simplemente do que pasou neses campos, pero que non se chega realmente a visualizar, poñer a cámara fronte ao acontecemento máis horroroso de todos, que era as cámaras de gas, fundamentalmente. Hai unha especie de
ese momento de 1945 hai unha especie de constatación de que hai certas cousas que non se puderon filmar. E tamén o que pasa é que empezas a debatir sobre que se pode representar, que se pode filmar e que non. Chega despois Adorno, chega Jacques Rivets con unha serie de proclamas que desde a filosofía crítica de cine empezan a establecer unha serie de tabús da representación e que para mí de repente pois establecemos como un discurso histórico que nos leva desde estas imaxes desa frase, por exemplo, de Samuel Fuller ata o cine contemporáneo, pero digamos que o punto de partida é xusto o final. É o final. Sacaches agora un pouco, hai no teu discurso agora un concepto moi interesante que é o cine da ausencia. Que é exactamente o cine da ausencia? Pois, basicamente, é o que non se ve. É dicir, como representar aquelo que non se ve. Simplemente como representar un cadáver que foi convertido en cinzas porque se meteu nun crematorio e, polo tanto, non hai prova, unha prova realmente forense da súa desaparición. Pero é un tema que o cine de ficción traballou moitísimo, pero normalmente con simplemente coa forma de resolver misterios, é dicir, simplemente desde a perspectiva do xénero para películas de misterio, de investigación e todo eso. Creo que o que é o cine da ausencia o representa perfectamente unha película como La aventura de Michelangelo Antonioni, porque é unha película que a media hora desfaise narrativamente da súa protagonista. Hai unha película do mesmo ano, separada só por uns meses, que é Psicosis, de Alfred Hitchcock, do que pasa máis ou menos o mesmo. Un poquinho máis tarde, a desaparición da protagonista, pero na película de Hitchcock a protagonista é asesinada e o que sigue é unha sustitución, digamos, do personaxe protagonista, a súa irmá, que o que leva a cabo a partir dese momento é unha investigación sobre o que pasou. E realmente a película resolve o misterio. En La aventura estrictamente contemporánea, o que pasa é que a protagonista desaparece e realmente só queda a súa ausencia. Os restos dos protagonistas da película, a muller que a sustituye tamén, esquécense dela por completo. E chega un momento no cal os protagonistas, os personaxes, seguen a súa aventura, pero realmente xa non hai ningún restos, ninguna pretensión por parte do director, dos guionistas, de resolver o misterio. O que queda é simplemente unha especie de oco narrativo. Esa é realmente a ausencia. É dicir, como filmar a partir de aí algo que xa non se pode ver. Falabas tamén ti da Monumental Xoa, é o epicentro do libro. Si eu... O epicentro. Sí, totalmente, sí. De feito, o libro o empecé a escribir por Shoah. Tenía claro que tenía que resolver unha serie de cuestións de Shoah, ese era como o capítulo para min central. E simplemente, pero non só pola película, sino simplemente porque o director, Claude Lanzmann, realmente empezou a teorizar sobre estas formas de representación, por que non se podían utilizar imaxes de arquivo, por que non se podía representar desde a ficción o exterminio dos nazis, dos xudeus, e a partir de aí realmente o que marcou foi realmente unha serie de niveis representativos de o que se podía filmar e o que non, que condicionou moitísimo a moitos cineastas posteriores. Pois eu teño aquí, porque dis tamén o cine que analiza o teu libro, que é un cine sen espectadores, non? Entón, non sei se ten moito que ver isto coa película de César Ortega, a película de Branca de Neve. Sí, que son, pois, 70 minutos en negro, non? Con uns poucos destellos de ceo azul. Claro. Entón, eu quería saber que é tamén este cine sen espectadores, porque ao final temos aquí conceptos, o cine da ausencia, o cine sen espectadores, que neste ensayo deixanos ver, pero que quizá para min é o mismo. Sí, ou non. Non ten por que ser o mesmo. O concepto de cine sin espectadores é simplemente porque a veces era como
termo que se utilizaba despectivamente sobre o cine que se estaba vendo neses momentos nos festivais internacionais. Hai outro termo que é o slow cinema, que utilizan a veces certos estudiosos anglosaxóns, decir, o cine lento. Vale, todo iso é verdade, é unha descripción estas cousas, pero sí é certo que é un cine que en décadas anteriores estaba situado máis nos marxes da industria e que neses anos está tamén no centro da industria do cine de autor. Ese cine que vai ao Festival de Cannes, que vai ao Festival de Venecia, Berlín, aos principais festivais do mundo, e que son o que nutre un pouco todos os circuitos de cine de autor de todo o mundo. E que de repente era un cine que se radicalizaba neses planos moi longos, coa representación do tempo, fundamentalmente do tempo, e que non resolvía en cuestións narrativas. É un cine que, en moitos casos, os espectadores os tiña só nos festivais, pero que os festivais daquele momento tamén se convertiron nunha especie de circuito paralelo para ver estas películas. Unhas películas que xa non aspiraban a chegar aos cines comerciais porque estaban os multicines e todo eso que estaban copados por as produccións americanas. Por tanto, era unha especie de reacción contra todo ese cine, e realmente era un cine que radicalizou as súas formas, pero desde, digamos que, o centro da industria do cine de autor internacional. Simplemente por eso. Pois é un ensaio moi recomendable e ademais moi claro. Así, aquí falas cunha claridade meridiana, aínda que colle un pouco corto o que aquí está contado e narrado, pero moitísimas gracias, Jaime, por achegarnos a Cannes el cine despois de Auschwitz, que é outra perspectiva do cine, o cine lido, é moi interesante. Moitísimas gracias, Jaime. E agora imos de un libro moi divertido, Un país a la gallega, Galicia no nodo franquista, e está con nós Beatriz Busto Vinamontes. Boa tarde, dá gusto que che presente como un libro divertido. É que o é un libro moi divertido, xusto se te pellizca o corazón o libro de Jaime, o teu é un libro para disfrutar, para reír, vendo, lendo, e ademais dá unha imaxe folclorista de Galicia desde a perspectiva nos de hoxe de 2021, moi divertida. Bueno, Beatriz é mestra musical, perfecto, e este libro que fai un repaso, ti estiveches estudando un montón de anos os nodos franquistas que víamos antes do cine, os máis novos non o recordan, pero os demais temos aínda metida a banda sonora do nodo, non? Entón, eu quería que nos contaras un pouco, porque o nodo foi evolucionando tamén, non? Entón, falamos de nodos diferentes. Sí. Ben, eu sei que ti podes facerlo por décadas. Sí. Ese nodo. Adiante, Beatriz. Bueno, pois vexamos, eu o que fixen, como Ana acaba de explicar, foi unha investigación doutoral, en realidade é a traducción en ensaio de divulgación da miña tese doutoral, que é un pouco, unifica os meus dous camiños de investigación, que son a musicoloxía e a antropoloxía social. Entón, o libro é unha lectura en clave de antropoloxía audiovisual do nodo e do retrato que se fai de nós, da Galiza, digamos, a través do uso do folclore durante 40 anos de cinema de réxime. Como Ana ben acaba de decir, esa linguaxe cinematográfica e ese discurso, esa representación folclorista, muda co paso do tempo, porque o nodo non se mantén sempre igual en términos narrativos nin discursivos, senón que o nodo basicamente é un organismo cinematográfico ao servizo de.
E como é un organismo cinematográfico servizo de, está ao servicio das necesidades políticas. E un réxime de 40 anos de duración é un réxime que vese obligado a mudar para manterse no poder. Entón, a imaxe cinematográfica e a mensaxe que hai no cinema tamén e o uso do folclore e a propia imaxe do país, da Galiza, vai mudando, non? Entón, o libro estructurase en 3 capítulos centrais que se corresponden con décadas, que son os anos 40, que son os anos da posguerra, os anos 50 e os anos 60-70, que no libro están recollidos en unitario, que serían pois, o desarrollismo, basicamente económico, e o tardofranquismo. E esa imaxe de nós, que se fai a través do folclore, muda dependendo desas décadas, porque, digamos que a función da Galiza no nodo non é sempre a mesma. Entón, pois, nos anos 40 convén mostrar unha imaxe, nos anos 50 convén mostrar outra imaxe e nos anos 60 convén mostrar outra imaxe. En cor, xa En dos cor, anos... efectivamente, xa é un cine a color e unha Galicia kitsch, digamos, no? Claramente kitsch. Vos todos tedes seguro pocillos na casa co galego e a galega, sí? De recuerdo de Porriño, por exemplo, con esa imaxe moi folclorista, tipista e cutre, digamos, do país, que é basicamente a traducción en cerámica do que fai o nodo nos anos 60-70, basicamente. É como ese cenicero del gallego e la gallega, non? Nos anos 40 o que se fai, sobre todo, co folclore, é poñelo ao servicio da legitimación política. Por que? Porque o franquismo na posguerra necesita legitimar a súa estructura de poder. Entón, por exemplo, é un folclore que se pon ao servicio das inauguracións do caudillo, de, pois, donde vai Franco de vacacións a Meirás está o folclore, ali sempre hai muiñeiras, as demostracións sindicais do 1º de marzo son procesos de legitimación nos que aparecen miles de folclóricos bailando en honor ao caudillo, e esa é un pouco a linguaxe dos 40. A linguaxe dos 50, que é unha linguaxe que se basea, que se ve sobre todo nos documentais de Nodo, porque Nodo non só ten noticiarios, Nodo tamén produciu documental e tamén produciu unha revista cinematográfica que se chamaba Revista Imágenes. Todos estes materiais están traballados no libro e están colgados online totalmente gratuitos, porque Radio Televisión Española digitalizou todo ese material e está aberto online. É dicir, que todos esos materiais que están recollidos nos libros se poden ver, e esa é a idea do libro, que se poida ler vendo cine, ou lendo cine, digamos, non? Que é moi acaído co programa co que estamos aquí. Entón, os anos 50, son anos moi documentalistas. E nese documentalismo Nodo presenta unha imaxe da Galiza moi estereotipada, que se centra máis ben en mostrar un país culturalmente tipista, moi estereotipado, moi subalterno, ¿sí? Presentado como se fose unha tribu galaica do noroeste, allá, no fin do mundo coñecido e coñecível, non só aquel que se coñece, senón aquel que se pode coñecer, digamos, non? E, pois, un pouco presenta unha imaxe de nós pseudoetnográfica, moi violenta, porque un discurso cinematográfico que construí unha narrativa deformada de nós é como ver un National Geographic, vale, de tribais, pero cando se trata de nós impacta notablemente. Podo poner un exemplo que ti narras moi ben, que é o das vendimiadoras, unhas vendimiadoras, ti os vas a explicarlo mellor que a min, pero a imaxe é impactante porque van vendimar con traxes como se de faralais. O sea, o folclorismo, eu nunca vin que ninguén vendimara así nesta actitude, non? Claro, é que aparte... Ti explicas de forma moi divertida esta... Ese é un exemplo de plano recreado, é dicir, Nodo presenta un documental que pretende ser veraz, ok? Pretende mostrar unha imaxe do país. Que é o que se presenta? Presentase basicamente unha confección, unha recreación. Onde se nota? Notase en mulleres facendo ventima, vendidas de cofia de domingo e vestido... Vamos, a ninguén se lle ocurriría no país facer vendima así. Aquí temos Lola Flores de Lunares facendo vendima de domingo. E como esta hai moitas, esta é curiosa, pero hai nas outras violentas, porque as cámaras de Nodo chegan a meterse na casa da xente. Entón, escollían unha casa, a máis pobre de todas,
a que era máis oscura, digamos. Ai, que bonito. Son os chimpíns, son os nosos e podemos seguir que... Bueno, vamos, que grava a xente, unha cámara de nodo gravando a xente na súa casa. E para concluir, nos anos 60, co noso querido Manuel Fraga Iribarne, como ministro de Información e Turismo, Nodo presentou unha Galicia quiche, turística, que fai esquí acuático, moderna, donde ir de foliada é maravilloso e donde se inventan todos os produtos como a queimada, etcétera, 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 rede de paradores e todo ese universo, digamos así, quiche folclorista promocionado, non, Nodo? Sí, eu recomendo bastante, antes de ler o libro, se por idade non recordades ou non tivechedes oportunidade, lóxicamente, de ver o Nodo, que vexades en Radio e Televisión Española algunhas imaxes do Nodo de como do folclorismo que nos representaban os galegos e outros lugares, lóxicamente, pero como galegos tócanos máis, e despois leades o ensayo aquí, o sea, a historieta que ela monta analizando absolutamente, porque desde o título, un país a la gallega, o sea, desde o título sae Galicia no nodo franquista, sae como unha broma o que ti faz con nós. O título, cando escollemos o título, pensamos en escoller un título que de algún xeito fose algo parecido ao que lle pasa ao pulpo, sí? Que parece que só ten dereito a ser cociñado a la gallega. Xa non existe o pulpo á mugardesa, xa non se pode facer salpicón de pulpo, xa non se pode facer, bueno, eu que sei, unha vinagreta co pulpo. Parece que o proceso folclorista, o propio pulpo está conxelado en ser a la gallega. Vale, o país que mostra Nodo é así tamén. E agora canto nos queda dese estereotipo, dese país estereotipado, canto hai hoxendía deso? Que narrativa queda deso? O sea, ti a ves esa... Eu vexo, non sei como explicalo, pero vos non tedes unha imaxe folclorista de vos, en realidade, é dicir, o sea, porque en realidade hai moito humor no libro, pero en realidade o discurso é moi serio en cuanto que pretende plantexar unha reflexión tamén ao respecto de como o cinema ou o audiovisual ou a literatura ou calquera arte que represente, teña a capacidade de crear representación narrativa, debe asumir a responsabilidade culturalmente do que significa representar e hoxe en día caese máis que nunca nos estereótipos. Non só aquí, sino en todas partes, en realidad. Culturalmente non se consume realidade cultural, senón estereótipos. Cando se fai turismo, cando se fai un anuncio do Gadis, síguense vendendo estereótipos. Vivamos como galegos. Por exemplo, cando se fai promoción cultural administrativamente falando no exterior, no interior, cando se fai unha feira de Fitur e se presentan certas cousas e outras cousas non se presentan. Cal é o discurso que está detrás? Entón, eu sigo vendo que efectivamente continúa existindo, reinventado, máis estético, máis moderno, non é o descaro de Nodo, pero sigue existindo un discurso folclorista en nós mesmas. Cando veñen os amigos de Madrid a facer unha visita, facemos folclorismo e produtos inventados, e non ten nada de malo, pero sí construe unha imaxe estereotipada e é importante detectala porque tamén construe malestares, digamos, non? Pois recomendo, igual que recomendaba o de Jaime Pena, del cine despois de Auschwitz, son lecturas totalmente diferentes, cunha ris moito e aprendes, coa outra aprendes moitísimo, moitas claves que non tiñamos con este ensayo. Quero darche as gracias, Beatriz, por compartir con nós unha historia divertida que nos dá, ademais, unha visión de algo do pasado e que aínda está presente, ese folclorismo. Moitísimas gracias, Beatriz. Gracias a vos.
E aquí pasamos así, dunhas lecturas a outras. Temos a un, para min, peso pesado da cultura, porque eu aprendín moito del, que é Darío Villanueva, e quería que viñeras con nós, porque vai presentarnos El Quijote antes del cinema, filmo, literatura, que non xa o título conta moito. Darío foi reitor da universidade, por iso coñecemos moitos galegos a él e a súa obra, e foi director da RAE, que é cuidador, gardador da lingua castelán, e aí sigue na RAE intentando co seu sillón gardar as boas costumes e os bons costumes de Darío. Esta filmo, literatura, cando empeza esa relación túa, perdón, porque nos tuteamos, cando empeza esta relación túa co cine? Que películas, ou cando empeza esa paixón coa que ti transmites nos teus libros? Como empeza? Pois probablemente incluso antes de que eu empezara a ler, porque é máis doado ver cine que ler literatura, non? É algo que me acompaña de sempre, o que si é certo que despois, co paso do tempo, ven o interese por saber que é realmente o cine, como se fai o cine, cal foi a súa orixe, e aí é onde eu encontrei que o cinema ten un vencellamento moi forte coa literatura, non porque o digamos os que somos filólogos, senón porque os propios primeiros grandes directores de cine así o recoñeceron, non? Sergei Eisenstein nos seus escritos continuamente insiste en que o cine é o froito dunha tradición cultural que se remonta aos orixes da cultura e especialmente da literatura, non? Un dos intelectuais que máis fixo para o recoñecemento do cine como arte foi un italiano, Ricciotto Canudo. A él débese esa frase que tanto éxito tivo de o cinema a séptima das artes, non? Sobre as 6 artes de sempre engádese a arte da modernidade, que é precisamente o cinema. E hai unha frase del tomada dun dos seus ensaios que eu utilizo moito no meu libro, que é cando el di que o cine é o fillo maravilloso da máquina e do sentimento. Efectivamente, o cinema é o resultado dunha evolución tecnolóxica, onde influe a química, ou influe a óptica, a luminotecnia, a mecánica, non? A física tamén en xeral. Pero o propio Canudo e Eisenstein, sen dúbida, insisten en que esa evolución da fotografía para que capte o movimento non daría lugar ao que chamamos hoxe cine se non fora pola influencia do sentimento, é dicir, da expresión artística, que é o que os primeiros grandes directores atoparon nunha tradición cultural moi ampla, non? Concretamente, Eisenstein menciona os gregos, a Homero, os tráxicos, menciona a Shakespeare, menciona a Dickens. Aí eu fago algo de reivindicación, é que esquécese de Cervantes, especialmente de El Quijote, que é unha obra profundamente precinematográfica. Quizáis esa é a razón de que sexa o texto literario do que se fixeron máis versións cinematográficas e se siguen a facer. Son máis de 300 as versións, desde unha primeira, a de Ferdinand Secca, do ano 1904, que foi a primeira gran superproducción do cine mudo. Non é, por suposto, todo El Quijote, que é moi difícil de meter nunha película da época, pero é unha cinta duns 20 minutos con os episodios máis visuais de El Quijote, porque en El Quijote, efectivamente, se o pensamos, o que sucede é que
todo depende do choque entre visións. A trama del Quijote consiste en que hai un personaxe, que é o protagonista, que ve as cousas dunha maneira e resulta que todos os demais as ven dunha forma distinta. E ese é o motor que va movendo todas as aventuras. Pensemos na aventura dos rebaños, na aventura tan famosa e tantas veces levada ao cinema dos muiños, que Don Quijote ve como se fosen xigantes e que realmente son o que son, tantos e tantos episodios máis. É unha obra profundamente visual. Entón, cando eu, xa sendo profesor universitario de literatura, encontrei que en Francia, desde os anos 50, empezou a traballarse no que se chamaba a teoría do precinema. Encontrei un campo de investigación moi interesante que apliquei sobre todo o caso del Quijote e máis, porque algo semellante sucede con William Shakespeare. Shakespeare tamén é un autor do que se están continuamente facendo versións cinematográficas. No caso de Cervantes é certo que hai algunha versión de novelas exemplares, pero o que concentra todo o interese cinematográfico é el Quijote. En cambio, con Shakespeare non é así. De Shakespeare, cantas Hamlets hai no cine, cantos Macbeth, cantos Romeo e Julieta, cantos o Mercadoiro de Venecia, e continuamente se están a facer novas versións desas grandes pezas. Por qué? Porque igualmente, como que Cervantes, que era novelista, Shakespeare era dramaturgo, el ten unha visión profundamente visual e dinámica das historias que quere contar, non? E incluso hai unha peza que eu lle presto bastante atención, da que se fixeron dúas películas interesantísimas, dúas versións por parte de dous grandes actores shakespearianos que tamén foron directores, que son Ken Branagh por unha parte, Laurence Olivier, que é o Enrique V. No Enrique V, Shakespeare o que ven a mostrar é que o teatro do que podía dispoñer era pouca cousa para o que el quería contar. Parece como se estivera pedindo unhas posibilidades que o cinema lle podería ter dado se existira, pero faltaban aínda 200 anos largos para eso. En fin, máis ou menos, Ana, non sei se vou contestando o que ti me preguntabas, non? Claro que si. Ti, ademais de Shakespeare ou de Cervantes, tamén reivindicas a Valle Inclán como un escritor que nos deixa elementos narrativos e dramatúrxicos, non? Dos que se servirá a sétima arte. Quería saber cales son esos recursos de Valle Inclán, non? Non só Cervantes e Shakespeare. Valle Inclán é unha das figuras máis importantes no recoñecemento por parte dun artista da palabra, dun literato, do futuro extraordinario que o cinema ia ter como séptima arte, non? E isto o fai desde moi cedo, porque estamos a falar dos anos 10, 20. Por certo, xa que estamos no ano do centenario, Emilia Pardo Bazán foi outra figura que reivindicou a xiña que o cinema era a arte do futuro. É dicir, aí en Galicia hai unha moi boa tradición cinéfila, sin dúbida, porque hai que pensar tamén, por exemplo, no caso dun Venceslao Fernández Flórez, en fin, incluso no terreo da producción, un Cesario González, que intentou facer un dos grandes estudos industriais do cinema, non? Pero o caso de Valle Inclán é verdadeiramente extraordinario, porque non só é a súa reivindicación da dignidade do cinema frente, por exemplo, a Unamuno, que odiaba o cinema, falaba do el fatídico cine, consideraba que era unha forma degradada, alienante para o público e que non tiña nada que ver con ningún propósito artístico serio, non? Valle está nos antípodas, pero non só polo que diga e polo que escriba, senón pola forma en que a súa literatura, por unha parte, ten elementos precinematográficos,
pero logo, existindo xa o cinema, asume toda a dinamicidade sintáctica do cinema. O cine é unha forma de narrar extraordinariamente áxil, en que a montaxe é decisiva para a configuración da película. Valle Inclán escribe as súas novelas, as súas pezas de teatro así. Incluso podemos dicir que o seu fracaso relativo como autor teatral ten que ver con eso, porque va máis alá do que era a expectativa do público de entón, pero agora é un autor de repertorio en todo o mundo. Luces de Bohemia, por exemplo, ten unha sintaxe absolutamente cinematográfica. E logo está a visualidade. Os diálogos de Valle Inclán son moi directos, moi rápidos, moi curtos, e el dicía en varias declaracións, as entrevistas que Valle Inclán fixo falando de cinema son numerosísimas, e de todas elas pódese deducir unha especie de teoría do que o cinema podía ser. Entón, el nunha desas entrevistas di: eu os personaxes os visualizo primeiro antes de escribilos. O sea, que a primeira relación que el tiña era unha imaxe, que é algo parecido ao que sucede en El Quijote. De feito, que despois é moi fácil e moi doado que esa literatura conecte co cinema, porque por unha parte ten elementos precinematográficos en si mesma, e por outra, non no caso de Cervantes, pero si no caso de Valle Inclán, asume o que está vendo no cinema para facer unha evolución que leva a literatura de autores como Valle Inclán a un punto de vanguarda extraordinariamente irrepetible, non? A mí, da relación entre cine e literatura que ti faz, sorpréndeme bastante que non sexas partidario de adaptación literaria. Ti non és nada partidario desa... Da palabra. Sí, desa expresión, adaptación literaria. Sí. Ti, como... Que outra expresión aceitada deberíamos empregar, segundo ti? O sea, sí, hai varias, pero son tan pedantes que non me atrevo a pronuncialas, non? Entón, que quedamos con adaptación literaria? E aquí, ademais, hai que darse conta que as linguas son profundamente democráticas. Cando a algo acabase dándolle un nome, é inútil e absurdo opoñerse a eso. E cambialo. Polo tanto, eu direi adaptación, aínda que o que me desgusta é que o concepto de adaptación, cando falamos de unha peza literaria que é elevada ao cinema, parece dar a entender unha primacía da literatura sobre o cinema, que é o que eu quero negar de raíz. É dicir, son linguaxes diferentes e temos que tratarlas de forma diferente. E o produto no cinema, aínda que teña esa dependencia do texto anterior, é totalmente autónomo. Porque, eso sí, o que é evidente é que a literatura é unha especie de canteira, é unha mina inesgotable de argumentos, de historias, de situacións e sobre todo de personaxes para a literatura, de xeito que o guión, o que eu lle presto moita atención no libro, que para min é fundamental, o guión é unha peza literaria pero con unhas características moi singulares, porque é a prefiguración verbal do visual, o sea, quen fai ben un guión utiliza palabras e parece que ese guión é unha obra literaria, pero realmente aí está a prefiguración do que vai a ser o filme, que é a linguaxe final. Pois, concretamente, en relación a esta cuestión, os guionistas poden encontrar argumentos cada vez máis na realidade. Hai agora moitas películas que digo ao principio inspirada ou basada en feitos reais. Bebemos moito desas fontes. Claro que sí. E tamén están as películas de base histórica, que a min gustanme moito, non? Logo están as películas que parten dun guión totalmente imaginado polo guionista, ou os guionistas, que é magnífico. Pero, se repasamos a carteleira de cada ano,
non sei que porcentaxe poderíamos establecer, pero máis do 50% das películas que se proxectan están basadas nun texto literario. Fundamentalmente narrativo, pero tamén teatral, non? E logo, se volvemos outra vez ao argumento de Shakespeare, volvense a repetir as historias, é dicir que Macbeth haina continuamente reinventando sobre a mesma historia, modernizamos, reinventamos, adaptamos os... Bueno, eu recomendo tamén, sabedes as lecturas que me gustan e que nos gustan aquí no Festival de Cannes, o libro El Quijote antes del cinema, filmo literatura do mestre Darío Villanueva. Para mí sempre será o mestre porque foi o meu mestre tamén en filoloxía, e agradezco moitísimo, Darío, hoxe estar aquí contigo, que nos acompañes e poder ter nas mans a túa obra cinéfila e literaria. Moitísimas gracias, Ana. A ti, Darío. Bueno, agora vou amosarvos un libro precioso, Na procura do medo esquecido. Juancho, aquí comigo. Juancho é deseñador gráfico, eu traballo con él, é unha persoa que traballo algunhas cousas con él é o responsable de moitos dos diseños, como o catálogo que facemos no Festival de Cannes. Iso, notase, sabe moito de banda diseñada, notase neste libraco que o primeiro e obrigado é polo tamaño dele. O tamaño importa, Juancho? Importa. Importaba desde o principio. Porque este libro non xurdiu como un libro, xurdiu como un proxecto anterior, que era a creación dunha serie de produtos onde o medo era un fío conductor e intentaba construir pois unha serie de produtos de merchandising onde o medo galego fora pois iso, o fío conductor. Tempo máis tarde esa idea acabou plasmándose nun libro. Aquí hai unha mestura de ilustracións mitolóxicas, moitos personaxes como a Palpador, a Chuchona, hai miles de personaxes que non coñecía. 40, exactamente 40. O sea, bueno, hai 40 dos que eu 20 non sabía nin que existían. Claro, pero hai máis de 1000, en Galicia hai máis de 1000. Que era o que me contabas, que sí, de feito, pois eso, aquí na propia zona do Val da Louriña, se vas casa por casa con xente que teña un avó ou unha avoa que lle contaran historias, atopas que só nunha zona pois pode haber, pois o mellor 50 ou 60 ou máis. Ademais, non só poñes a túa arte a hora de crear plásticamente, sino que tamén os textos son teus. Claro, é que o libro é o resultado dun proceso moi longo. O libro é precioso. Sigue. Porque as obras que ao principio iban a ser solo ilustracións para aplicar en lienzos, en postais e tal, co tempo había que falar delas e había que meter textos. E cando eu pensei en meter textos, rapidamente fun ao meu medio, que é a banda deseñada, entón dixen, tamén hai que meter viñetas. Entón metín viñetas, textos, imaxes, e todo a maneira que me parecía máis asimilable para o público era darlle unha maquetación de rede social. Entón, ao final... Quero que te iba a preguntar, porque todos os personaxes mitolóxicas van precedidas dun cancelo, dun hashtag, sí, dun hashtag. Que pretendes contar con esta relación coas redes sociais de historias mitolóxicas antigas? Claro, é que o libro é como un pouco, a ver, a última edición dun libro que eu lembro moi expandido, o sea, moi espallado por Galiza, que é o Dicionario Xeral de Seres Mitolóxicos de Galicia, pois
Nese libro falábase exhaustivamente de centos de personaxes e de seres míticos e seres do medo galego. A miña idea con este libro era darlle unha volta a todo iso, traballar nese universo máxico, nese universo de medo, pero intentar facelo moi asimilable para que lle chegara o maior número de xente posible. É que, en principio, que ten así como unha linguaxe moi asequible para todos, aínda que poda parecer un libro infantil, pois non é. Non é, de feito xa me ten chegado comentario de nais e pais que me din eu voulle ler o conto ao meu fillo, pero logo resulta que o conto non é un conto. É que non é un conto, claro. Claro, eu quixenlle dar unha volta, non quixen que fora simplemente un catálogo ao uso de seres mitolóxicos de Galicia, claro. Non quería que fora unha mera descripción. A miña idea era trasladar a xente a ese contexto histórico onde estaba ese ser concreto. Entón, fíxeno por boca dunha persoa que estivera vivindo con ese ser nese momento. A mí parece unha forma moi orixinal de contar pois as historias da mitoloxía dunha forma tremendamente moderna, de poñelo cos hashtag, o sea, a idea, toda esta idea, como surde, como nace e por qué? Claro, é que realmente o punto de partida eran as ilustracións das meigas. Ao principio só había 6 ilustracións de 6 meigas. E cando falei co director da Editorial Galaxia, con Fran Castro, el dicíame, bueno, que lle gustaban as ilustracións, pero que para convertirlo en libro, que a ver como facía. Claro. E entón a miña idea, que desde o principio cos lenzos das meigas era traballar para achegarlle a todo o mundo a mitoloxía e o medo galego, pois era seguir profundizando niso. Entón, o asunto era escoller personaxes e logo trasladalo a formato libro. E a maneira que me parecía para trasladarse era a linguaxe de rede social. Eu tiña claro que tiña que ser linguaxe de rede social, porque rápida, directa. Claro, porque sei que se lle vai entrar a un rapaz de 17, a alguén de 50, de 40, de 30 vai entrar igual. Pero o difícil é o público dos 15, 17, 20, 22. Claro. E este libro está pensado originalmente para esa xente, para a xente de 15, 17 e 20. Eu vou vos dar bastante envexa porque eu teño o libro, teño tamén aquí nas miñas maus, pero está esgotadísimo. Eu tentei compralo porque merco os libros todos os anos para que os teñamos tamén na Biblioteca de Cans e podamos facer unha testemunha dos libros, pero é que é imposible. Está esgotadísimo o libro triunfou. E non sei se está despensado, sacar outra edición, esa non sei a quen chamar. A editorial é a que ten a última palabra. Eu de momento negocio con eles, pero de momento están aí. Están a ver se realmente está tan agotado como parece. Está agotadísimo, dou fe que chamei a Galaxia, ademais non teñen máis, o sea que esperamos unha segunda edición, porque de verdade que non só un libro entretido, ilustrativo, que chega directamente, que nos pode chegar a calquera de calquera idade, sino que tamén é un agasallo estupendo. Juancho, moitas gracias. Seguimos aquí dándolle duro. Moitísimas gracias por esta delicia de libro. E imos rematar cun libro que en casa do Ferreiro, Coitelo de Pau. Pásame para aquí, anda Pedro Sancho, e digo en casa do Ferreiro, Coitelo do Pau, porque este libro, Mamá Asunción... Hola. Este libro está propulsado, está impulsado, deulle alas o Festival de Cans, vimos desde aquí, o ano pasado, e eu non o puiden ler. Acabo de ter este exemplar nas miñas maus porque o trouxo Pedro agora, pero non puiden lelo. Pero bueno,
si sei de que vai, porque estivemos aí En conversacións e tal. en conversacións, e un pouco, bueno, prefiro que o contes ti, porque Veña, realmente... mentres ti podes ir vendo o libro e así fasme preguntiñas e tal. xa fun eu bastante sinceira contando que non o puiden ler. O sea, que xa bastante... Sí. Contanos un pouco de que va este libro Mama Asunción, que lóxicamente estamos partindo dunha peza de Chano Piñeiro, así partiu o ano pasado aquí no Festival de Cans, partiu porque homenaxeamos a Chano Piñeiro, e así coñecimos a Pedro, coñecímonos, aí estamos. Bueno, eu xa coñecía, a Pato e tal, pero... Bueno, pero sí, digo... sí. O polo libro, sí. Imos aló. Sí, o ano pasado fixestes en Cans un homenaxe a Chano, eu acheguei metalí, e falando do libro, eu teño este libro, que como todo na vida, a veces é necesario unha pizca de sorte, e eu a través de contactos coñecín a Mariluz Montes, que é a viuda de Chano Piñeiro. Eu, bueno, para mí é Mama Asunción, eu tamén son guionista, director, é unha curta que marcoume moito para eu animarme a dirixir e a escribir. É unha curta que, digamos, marcou a todos os que nos dedicamos a isto en Galicia, sen dúbida. Foi un salto moi importante. Perdón. É un encantado que me interrumpas, así enchamos isto. Entón, accedín a Mariluz, quedei con ela, quedamos un día para comer, eu conteille a miña idea. Eu quería escribir un libro sobre como facer cine, como se pode facer cine, porque a mí moitas veces, cando estuve en festivais, pregúntame como se hace unha película, como se hace un corto. Pero claro, eu non son tan interesante como Chano Piñeiro, non? E máis é unha peza como Mama Asunción, que é, como ben Diana, creo que unha peza cumbre que, de feito, recordo que inaugurou as emisións da Televisión da Galicia o 24 de xullo do ano 85. É unha peza que xa por eso ten un valor histórico importante, non? Hai un debate se foi o 25, pero foi o 24 pola tarde, en verdade, que fixeron un acto na Televisión de Galicia e foi o 24 pola tarde. Bueno, dou fe. Estás ti por ali, non? Mellor, non sei. Sí. O caso que quedo con Mariluz, trouxe moitísimo material inédito, partes de cámara, presuposto da curtametraxe. Canto lle costou a Chano facer Mama Asunción? Pois ese puntito de cotilleo todos queremos saber, non? E máis se somos uns frikis do cine, non? Cartas privadas de Chano con compañeiros de profesión comentando, pois vou eliminar esta secuencia, vou cambiar a orde, o guión técnico en galego e en castelán, porque Chano tivo que contratar moita xente de Madrid, porque en Galicia non había técnicos no ano 84 habilitados, non? Moi interesante. Vexo incluso que hai manuscritos do guión, o sea, estou vendo agora. En directo, en vivo e en directo, estamos aquí co libro. Claro, está guai que vayas cotillando aí. Sí, claro. Entón, como Diana, tamén contamos co libro con textos manuscritos de Chano de versións previas de Mama Asunción. Entón, non é porque, o sea, o libro, eu sempre digo, o libro non é meu. O interesante deste libro é que hai moitísima información inédita de Chano Piñeiro que ve a luz agora por primeira vez. Entón, o libro, só por eso, sei que parece que estou vendendo o libro, pero só por eso ten un valor histórico importantísimo. É un libro, eu creo que é necesario, porque podes ver como ia ser Mama Asunción, por que non foi así, que pensaba Chano, que cambiou, que non cambiou, a quen lle pagou, a quen non lle pagou, por que... Custas que non se saben normalmente. O storyboard, debuxados por Chano... Debuxos de Chano originais. Sí, que temos que ter en conta que Chano, ademais, é un home que non tiña... Ele era boticario, farmacéutico, non tiña formación académica do audiovisual, que agora aquí en Cans vemos unha formación académica en todos os rapaces, en todo o que ven, que é alucinante, e el foi aprendendo a forza de ver películas, e tampouco tiñamos a fórmula de ver películas como temos agora, 1000 plataformas, internet, sino que el foi a base de ir o cine, as poucas películas as que tiña acceso no pobo, realmente ten moito mérito porque técnicamente Chano é un tipo, un home correctísimo como director e como guionista, cunha técnica perfecta. Sí. Bueno, e logo o libro é un libro que pretende ser fundamentalmente didáctico,
O libro empeza con un de que vai este libro. É un libro que está escrito dunha maneira amena, que pretende ser, porque ás veces hai que recoñecer que os ensaios son duros de ler, entón eu preocupéme moito ca editorial, coa parte do diseño gráfico. Preocupéme que fosse un libro fácil de lectura, cunha tipografía de corpo 12 en adiante, con fotos grandes, con fotos en cor, porque coido que hai que animar a xente a este tipo de lectura. O típico libro con tipografía moi pequena, sen fotos, non é apetecible. Eu mesmo, a veces, cando vas a ler un ensayo, tens que darlle unha volta, non? Entón, é un libro con unha vocación profundamente didáctica. Por que digo isto? Porque todo o material de Chano, de feito o libro chamase... Sí, sí. Que quero revisar porque dimoslle mil voltas ao nome. Como facer unha película a través da mirada de Chano, non? Entón, o libro de que vai? De aprender a facer cine. Pero en vez de aprender a través de min, que de momento non soy ninguén, aprendemos a través de Chano. Entón, o material está organizado en 5 grandes bloques. Non sei se os que estáis aquí sabedes un pouquiño de cine, pero anticipo. Nacemento da idea. Que vou facer? Que vai facer? Falo de min, pero o Chano, non? Que teño que escribir? Hai unha serie de documentación técnica en cine. O cine non é un guión, como indicaba Darío Villanueva, o guión cinematográfico é unha peza fundamental, pero hai máis. Hai que facer unha sinopse, un tratamento de unhas 20 páxinas, do tratamento pasamos ao guión técnico, o guión cinematográfico, e do guión cinematográfico a un guión técnico. Como transmito a miña idea a xente de equipo de cámara, equipo de luz? Hai un documento que chamase guión técnico, que está aquí, o de Chano. É guai, é curioso, porque o guión técnico, como dicía, está en galego e en castelán, porque tiña que comunicarse. E aínda por riba hai cambios. O guión técnico xa non aproveita a traducción a castelán para decir, vou cambiar isto, non? Todas esas cousas vense aí, non? Entón, nacemento da idea, escritura, preproducción. Como vou facer? Canto me vai costar? Onde vou rodar? A quen lle vou pagar? Que actores vão facer? Ese pensamento de Chano tamén está aí. A rodase en sí, conseguimos cartas dos actores, e cartas de Chano anónimo, non consegui saber a quen escribía esas cartas, pero Chano fala de como foi a rodase, como foi traballar con Mamá Asunción. Se coñecedes a curta, a protagonista é unha señora moi maior, que de feito nunca supo que estaba rodando unha curta metrase. E se non a coñecedes, é un pecado mortal. O sea, tedes que coñecela. Porque ademais está en... O sea, de fácil acceso, porque eu creo que está colgada en YouTube. O sea, que se pode ver e é unha delicia, pero como poucas cinematográficas. Entón, xa non fala de relación. De feito, eu traía estos posits porque creín que iba a ter que falar en media hora. E digo, bueno, polo menos leo algo do libro, pero bueno. Entón, aí Chano conta como foi traballar con ela. Como é traballar con unha señora que non sabe que está actuando. Entón, aquí hai 1000 anécdotas moi guais, que non me vou enrollar agora, non? E finalmente a postproducción, o que é a talonaxe, o que é a montaxe de sonido, e logo a distribución. Por eso, bueno, o libro... O libro gustoulle a viúva de Chano, gustoulle o libro, aínda non o veu? Es que hubo unha confusión de datas, mal organización pola miña parte, quizáis, pero a semana que ven vou quedar con Mariluz para darlle un libro e que debe ser visto. Bueno, pois eu estou desexando ler Mamá Asunción, ademais polo cariño a Chano, polo interesante que é a curta e sobre todo porque creo que aquí vou descubrir moitas cousas que non sei e que tamén me interesan. Quería darvos as gracias a todos por acompañarvos, por apostar por este Lendo Cine no Festival de Cannes, que non son curtas, sino que queremos imaxe plástica, queremos literatura relacionada co cine, e que cada día podamos abrir novos camiños. Entón, moitísimas gracias aos 5, a Darío, a Jaime, a Juancho, a Pedro, a Bea, por estar connosco, disfrutar, viva o cine, e mil gracias. E viva Cannes!